teña toma de posesión de Xosé Arturo Rodríguez, que non está presente, pois eliminamos o punto, non? No, queda aí, pois Xosé non toma posesión. Pero chamou algo para decir se que... Ai, non. Eu non falei con ele. O segundo punto da orde do día, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de bens inmobles. Bueno, supoño que xa o veríades nas publicacións que se foron facendo e tamén na documentación que se nos enviou o análise da modificación, non? O que temos hoxe que someter, propoño eu, a acordo da corporación, primeiro aprobar inicialmente o novo texto da ordenanza fiscal, en segundo lugar someter a información pública, que será por 30 días hábiles, contados a partir do seguinte a esta publicación, e publicar o acordo definitivo e o texto íntegro sempre cando non houvese modificacións e alegacións que sean sustanciais. Entón, sabía que volver a plena. As modificacións que se fan son, como ben saben, as seguintes, non? O tipo de gravame que para os inmobles de tipo urbano pasan de 0,55 a 0,50, os de tipo rústico pasan de 0,65 a 0,45 e os de características especiais siguen como formatos como estaban. E as bonificacións por familia numerosa, un 90% de bonificación e un 95% de cota íntegra do imposto a aqueles inmobles nos que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias ou gandeiras pertencentes ao sector primario e que sexan declarados de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que justifique tal declaración. A parte desto, hai uns requisitos que teñen que presentar, que teñen que reunir as empresas que se presenten, estar dadas de alta no IAE, non estar ao día nas débedas de Seguridade Social e de Facenda, ter dada de alta a explotación a nome da persoa que está, o sea, ter as propiedades o seu nome para poder obter esa bonificación. Eu creo que despois, isto porque se fixo debido á reforma da lei e a nova a revisión que houve cadastral estes anos, se pode facer, os que poden ver na memoria económica, que se pode facer porque si supuxese unha aminoración dos ingresos sería un informe negativo por parte da intervención, pero máis ou menos quedaríamos igual que estábamos ata de agora. Eu creo que é un paso importante para beneficiar o sector primario e tamén aquelas poucas familias numerosas que hai no Concello, ojalá houbera máis, non? Intervencións? Vamos a ver. A nos isto, a ordenanza non nos parece que recolle o que se había aprobado por unanimidade nunha moción no seu tempo, debido a que quen vai beneficiar prácticamente é un 0, non sei canto por cento da población. A revisión catastral, hai moitas persoas afectadas, hai moitas instalacións que non se consideran neste término, non se consideran explotacións agrarias, como poden ser os locais para perros de labranza, que era o que contemplaba a moción que habíamos aprobado por unanimidade, os galiñeiros ou todo ese tipo de explotación. Entón, esas explotacións que non estaban e non tributaban, agora con esta renovación pasan a tributar exactamente como se lles chegou a notificación por parte do catastro. Entón, bueno, o noso espírito daquela moción vemos que non se reflite nesta modificación da ordenanza. E, bueno, pois, quería que nos explicara un pouquinho por que non se contemplan eso que se había aprobado, precisamente. Vamos a ver, eu recordo perfectamente esa moción, era dirixida a quen pode modificar a lei, porque quedábamos na parte do debate que se estableceu nese pleno, que se pedía unha modificación sustancial da lei que non nos compete a nós, para admitir eso, e nós o que facemos é as modificacións que nos permite, as que son obligatorias, máis aquelas que nos permite a lei. Pode imprimir pode acceder a ela, pode ver o máximo das modificacións que se pode facer, teñen que ser declaradas de interese antes, o sea, hai un trámite longo,
que hai que facer en xunta de goberno, declaradas de interés e justificar por qué, e logo as pequenas a que vostede se refire, un pequeno galiñeiro, é que xa non, se é un pequeno galiñeiro para os que temos na casa, para abastecer o consumo familiar, non? Se son eses pequenos galiñeiros aquí xa non, ni siquiera foron revisados agora, porque hai desde unhas medidas hacia baixo que non ni siquiera entraron na revisión, vale? Logo hai outros cobertizos grandes, pois a mellor hai algún cobertizo, como me decía moi ben unha señora moi próxima a vostede, que tiña un cobertizo que tiña unhas dimensións máis grandes que a casa, o universo a casa. Entón, claro, ese se revisa. O garaxe que eu teño pegado á miña casa, pois ese tamén se revisa. E todos aqueles que teñen unhas dimensións que a lei considera que teñen que ser non a alcaldesa de Lousame, nin o portavoz do PSOE, nin o portavoz do BNG que non está, nin os outros portavoces. A lei está en unha modificación fallanos, cas modificacións pertinentes, e que vostede incluso me dixo o último día que por que quitaron as granxas o de pagar, non sei, un momento que vostede pagaba porque o quitaron. Entón, eu non entendo realmente o que me quere decir. Primeiro, que lle molestou, non, deixeme acabar porque me diure que eu non me interpretei ben, que lle molestou que quitaran o imposto, logo que lle molesta que o volvan a poñer. Entón, eu non lle entendí o que me dixo outro día. Entón, explíquese un segundo, por favor, e simplemente eu quero puntualizar que a moción, se vostede ten aí, o que se rogaba era trasladar, o que se acordou era trasladar ao Ministerio unhas modificacións, non ao Concello, porque nós nunca podemos cambiar a lei. Ainda que se lle di aos veciños por aí, que si se lle di que non veñen a manifestar, se lle está transmitindo aos veciños que a revisión catastral depende do Concello, que as normas que hai, iso todo que lle está dicindo é engañando aos veciños, porque en todos os concellos é obrigatorio facer a reforma, en todos os concellos. Que vostede o sabe, e fomos dos últimos concellos en que se fixo, porque os da Redonda xa o fixeran un ano antes, ou estaban facendo nese momento, ou hai algún que o está facendo agora un pouco máis lonxe, pero é obrigado. Vale? Os que o fixeron antes, pois no 2000, antes das municipais, estaban facendo xa algún concello a reforma, a revisión catastral. E moitos o pediron pois para ir adiantando. Nós non o pedimos hasta o final de todo, que non nos quedaba, porque había un prazo para rematarlo, e que non o fixera, dixo que iban a facer de oficio. Entón, decir aos veciños que néguense a pagar, como veu a transmitir aquí un veciño que lle decía na súa casa, porque que non tiña por que pagar isto, que iso era cousa do Concello. Non é cousa do Concello. A lei está para cumplila, e aparte creo que nestes momentos, creo que debemos deixalo ben claro, que a lei está aí, podemos facer propostas para que modifiquen puntos da lei, e nos atenderán ou non nos atenderán, pero que non podemos facer nós, desde o Concello de Lousame, por suposto, cambiar unha lei. Porque se non, creo que está todo dito. E o que facemos aquí é recoñecer as familias numerosas, é recoñecer aquelas explotacións, as explotacións gandeiras, que ata agora, mentre non nos trouxe o PP, o do grupo de goberno neste caso, estamos falando de política con isto, e non debemos. Mentre non nos trouxemos aquí, vostede estaba de acordo en facer isto. Tan pronto traemos aquí, en vez de sumarse a que se faga esta planificación, pois vostede di que non sei, que isto que non está de acordo con isto. Entonces, non, eu non alucino, eu estou reflexando e vamos a ser rigurosos no que está poñendo na miña boca cosas que eu non digo, porque, por exemplo, eu cando foi do tema de que se habían quedado exentas as explotacións agrarias, eu non dixen que estaba en contra deso, nin que estaba a favor deso. Eu só fixe constar de que eu sí, cando empecé a miña explotación, eu sí que pagaba imposto de actividades económicas, que chamaban, e de repente, pois non sei, fará 18, 20 anos, non me acordo deso, de repente eso deixouse de tributar neste Concello. Outra cousa, nós non lle estamos dicindo a xente que se nega a pagar, eso é mentira, nós non estamos dicindo eso, nós o único que estamos dicindo que para reclamar que teñen que pagar, eso sí que estamos dicindo, se alguén ten que facer a reclamación, que pague. Ben, outra cousa, o espírito, isto é o que nós habíamos aportado era de que cando se fixa a revisión catastral, era potestade do Concello, decir de si eses inmobles que antes non tributaban se metían na revisión ou non. Vale? Eso é o que nós estamos dicindo. Si eso é mentira, pois, usted dígamo, eu... Absolutamente mentira. Bien, de que? De que tuviese potestado o Concello para decir que se metían ou non se metían. Absolutamente mentira. Porque non se estaba tributando por eses inmuebles. Absolutamente mentira.
Absolutamente mentira. Vale, demóstremo. Non, yo demostro, Con porque papeles. o invito, con papeles non, Sí, yo sí. invito, no, Demóstramo me vai a con acompañar papeles. vostede a dirección a parte Vamos a... Temos No, tantos compromisos de o que viaxes. non pode quedar, viaxe non, esta semana Sí, que ven, sí. lle pedimos ao xerente de catastro que nos conceda Mire, unha audiencia e ven mire. vostede comigo, perdone, déxeme acabar, porque vostede acaba de No, decir, porque usted xa... déxeme acabar, porque No, ahora, no puedo por alusións, acabar. porque me acaba de decir unha mentira absoluta. No, mentira Non absoluta depende ninguna. do Concello. O Mentira absoluta ven a revisión ninguna. catastral e eles fan a revisión, catastro fai a revisión sin dicirle ao Concello que é o que vai revisar. Simplemente se dirixe a nós para que lle aportemos proxectos de vivendas que ao mellor eles encontran sin dar de alta e piden ao urbanismo que lle facilite os proxectos. E se lle facilitaron os proxectos desas vivendas que tiñan todas proxectos. Vale. Usted sabe que o momento... Concello ten que aportar, cando se presenta unha solicitud para facer unha vivenda, ten que aportarlo directamente a catastro. Por que non se fixo logo? Porque as revisións que están vindo de obras que se fixeron con permiso do Concello, o Concello non notificou a catastro esa obra. Vamos a ver, é que vostede... Porque aquí estamos... O que non se pode decir, señor Parrera, o que non se pode decir é unha cousa máis a contraria. Bueno, vale. Unha cousa máis a contraria. Primeiro, que sexamos nós que o imos a facer a partir de agora para que a xente xa non teña ese problema e paguen non con 4 anos de atrasos cando levan 10 con a construcción feita, sino que paguen desde o primeiro momento, para evitarlle despois os 4 anos. Pero os veciños algúns non están tan descontentos con eso, a maioría. A maioría. Non, están contentos ahora que están chegando as cartas. Yo explico despois. E se pode facer o uso, eu non aplaudo nada. Non, agora aplauden os veciños, Aplauden ao mellor máis vostede. O que non se pode facer é un uso demagóxico deste asunto. E decir unha mentira como que depende do Concello que, mire, revise esta construcción, pero esta non a revise. Vostede está dicindo, sí, que os galpóns era potestad do Concello... Porque non estaban tributando. Non estaban tributando. E que non estuvesen tributando, quer dicir que non tuveran que facer. Que día lei con respecto ás construccións? Bueno, pois pregúntelle ao seu jefe, ao señor presidente da comunidade autónoma que dixo que no rural os impostos tiñen que ser cero. Explíquelle usted ao señor Feijóo. Os impostos cero do rural, para que son pode explicar o Feijóo? Diga vostede. O titular en prensa, en radio, en televisión foi ese. Ahora, volvo a ver que o señor Feijóo nos explique claramente a que se ten eso. Porque todos os veciños saben, as transmisións patrimoniais. As transmisións patrimoniais que moitas persoas da nosa xeración miren unha cousa, que non se está desconfiados. Vostede di unha cousa e non diga pagar polos galiñeiros, as construccións de galiñeiro. Nós temos galiñeiro, e un galiñeiro é unha construcción pequeniña na que caben 12 galiñas, vale, e ese galiñeiro non tributa, vale. O que tributa o tamaño, sí, é que xa hai, non é que lle poñamos, é que xa o hai. Non é que lle poñamos, facemos un rexistro no Concello de Lousame dos galiñeiros todos e das medidas de todos os galiñeiros, a ver se todos son uniformes e todos van na mesma medida. Ou collemos e decimos, non, mira, tens que cortar un cacho porque non che entra na medida. Por favor, vamos a ter un pouquinho de lógica. Estamos nun concello rural donde todo o mundo ten unhas necesidades cobertas en base ao autoconsumo, vale? E o que non podemos é gravar iso, porque xa non queda nadie no Concello, por desgracia, cada vez queda menos xente, e non vamos a seguir tirando a xente fora, pero bueno. Rematou, señor Barrera? Sí, ahora sí, de momento. Podo falar sin que me interrumpa? Sí. Ben, volvo a repetir, isto non é o Concello de Lousame. Hai unha reforma catastral... Non é, que vostedes están empeñados en decir que é a alcaldesa e o seu equipo o que están facendo esta reforma, esta revisión. E non é. Mentira, que está dicindo. Díxome que non me iba a interrumpir, por favor, sea respetuoso, que eu fun con pero non diga vostedes. mentiras. Non diga mentiras, porque eu nunca falei da alcaldesa e nunca... Interrumpo pleno. Eu foi do Concello. Interrumpo porque últimamente parece... No, últimamente non. A norma non hai ninguna norma. Interrumpí un pleno unha vez con unhas faltas de respeto, non volvín a interrumpir, bastante se tolera. E pedín, por favor, que eu escoitei con atención, a vostede lle gustan uns plenos chabacaneros, no que estemos interrumpindo constantemente, non, expoña vostede o que quere decir e eu lle respondo, vale? Pero lle pedín, por favor, que non me interrumpa porque eu non interrumpín a vostede. Ben, o que pasa que se digo, o que me permite que expoña o que... Pois rogo yo, como presidente deste pleno. Vostede o que lle interesa é que quede de manifesto que
o que está dicindo aquí non é que lle interese, non é algo que eu estou dicindo subjetivamente, é que o está dicindo objetivamente vostede. Dicir que este Concello o que quere que as pequenas explotacións do rural contribuyan. Non, señor, hai unha normativa que non é deste ano, nin do ano pasado, nin do outro, que está aí, vostede non protestou naquele momento. E esa normativa está. E chegou a revisión a Lousame, vale? E non é que as medidas sean, todo o mundo sabe, porque cando veñen a decir aquí do que lle revisaron, sabe que os pequeniños non entran, porque hai unha pequena construcción non entra. Que a mí me gustaría, o que me gustaría a mí me gusta cumprir a lei, porque non é que me guste ou non me guste, é que como persoa que vivo nunha democracia sei que a lei é para cumprila. E se quero cambiala, terei que facer alegacións, terei que facer suxerencias, terei que facer nocións, que é o que podemos facer. Vale. E a partir de agora, cada construcción, cada galpón que se faga, das medidas a partir de 30 metros cuadrados que se fagan, pois, e as casas, pois se lle dirá, se lle rogará que den de alta xa no momento para que contribuyan desde o inicio, non a posteriori. E polas propiedades, pois hai que declaralas. Nos guste ou non nos guste. A mí pode non gustarme, pero teño que declarala, porque a normativa, a lei, temos que acatala. E non é competencia deste Concello. Nin de ningún Concello, nin do Bloque, nin do PSOE, nin do BNG, nin de ningún tipo de partido que sea, non é responsabilidade do alcalde, porque non é, ele ten que cumprir a lei como calquera. E despois se poden transmitir a xente que agora está a posverdad, que é unha mentira, pero que se chama verdad, pois non, que é o que se dá por chamar agora con ese término, vale? Pero a verdade é esa, obxectiva, coller a lei, mirar, aparte todo o mundo, moita xente ten acceso pelos seus fillos a internet, coller a lei en facenda, leela e ver que bonificacións se permiten, que o que hai que facer, que contribuye, non é que o diga eu, é que estar aí, recollido, e a xente hai que decirle o que é, e que se queremos cambiar, pois pediremos. E o que vostede se refire de diminuir os impostos, dixo vostede, eu non o iba a decir aquí, o dixo vostede, alude vostede a eso, era para as transmisións patrimoniais. Había moita xente que non podía coller o patrimonio de seus pais porque non podía pagar o que lle tocaba nos impostos. Iso é o que se reduxo, e iso é moi importante, e a xente, moitísima xente o acolleu favorablemente. A vostede non lle gusta todo o que veña, que podería haber máis, pois canto máis mellor. Pero iso sí, o dixo vostede, non fixe nova publicidade, a fixo vostede, xa fixo vostede, pois aclara. Vale? Foi para as transmisións patrimoniais. Se vostede quere deixar de a súa explotación pois a súa filla, pois resulta que ese é o imposto cero. Non era noutros casos que ni siquiera competen a comunidade autónoma que veñen de outro lugar. Votos a favor desta modificación? Votos en contra? Abstencións? E o que lle pido que recorde que foi dirixida esa moción, Como te doy o teléfono? Lo tiña aquí, O segundo e o terceiro punto da aprobación do plan complementario da excelentísima Diputación da Coruña. Ben, vamos a empezar desde o inicio porque é un pouco para aclarar por que este cambio, non? Ben, porque, para explicar por que o cambio. Vostede debe ter na súa documentación que non na que lle enviaron, pero na que teñen de outros plenos, que foi a aprobación inicial do POS. Iban unhas obras, iba despois o complementario, o plus, non sei se o temos aquí, e o que nos concederon foi, o sea, dentro do complementario, e o que nos decían que puxésemos polo remanente, non coincidían os proxectos, a cuantía que nos poníamos non coincidía, co cual tuvemos que reformalo. É dicir, iba acceso Pousa de Outro, Camiño de Crons e Igrexa de Carboño, por 150.503, despois Camiño de Planta Medioambiental a Serbia, por 165.000, reducción de débeda 12.400 euros, e despois iba como complementario, 2017, iba Camiño Proído, Sebane e outro, 122.827,22. E pavimentación vial principal en Carantoña e outro, 92.890. A cuantía que agora nos conceden é 132.112,32,
Co cual tuvemos que refacer un dos proxectos porque ningún se axustaba, a totalidade non a cubría, 215. Co cual hubo que reaxustar e facer un novo proxecto para traer hoxe a aprobación e tamén revisar a débeda si seguía sendo cero dentro da norma que poñían. E teñen aí a documentación agora do que se vai aprobar a día de hoxe. O proxecto lle mandaron tamén no CD, non sei se o viron ou non o viron, non? E o camiño corrido se van é outro, que era Figueroa, 132.112,32. A débeda a proveedores, dentro dos requisitos que pon a Diputación, sigue sendo cero. Entón se trae a aprobación esta obra e este plus 17. Eu, ademais, porque por cousas quero trasladarlle unha corrección de erros para que a teñan, sin ningún tipo de comentario se vostedes non queren. Este é o que se entregou en febreiro do 17. Esta é a corrección de erros en febreiro do 17, porque se obligou a persoa técnico o PAN, que este ano o de Medio Ambiente, donde collemos o ano pasado o bombeo de Aveixón, máis, me parece que 3 persoas contratadas, este ano non saiu e é o que está aquí, mire, PAN 16. Vale, se non soubeu de poñer, e agora lle digo como queda. Este. E esta actualidade, vale, onde xa incluímos é o deste ano. O que lle dicía outro día ao presidente. Dicindo que ese é outro final, vale? E todos eses datos nos sempre dixen neste pleno que unha vez que se concedese o complementario o iba a manifestar, porque a mí me interesa, vale a redundancia, todo o que beneficie o interés, non? Todo o que beneficie a xente do noso concello, e cantas máis inversións veñan da Xunta, cantas máis inversións veñan da Diputación e de calquera outro organismo para os ben dos meus veciños, eu sempre vou a mostrar a miña satisfacción, nunca total, porque sempre nunca é suficiente, pero sempre vou a facer, igual que dixen no pleno anterior. Me dá igual que sexa quen este na Diputación e quen sexa o que este no a Xunta. Sempre vou a defender o interés dos vecinos. Si temos pouco, protestarei. Si temos máis ou menos igual, estarei conforme e pedirei máis para o seguinte ano. E se temos máis, pois mostrarei satisfacción. Todo o que está aquí vostede pode comprobar na Diputación, chamando aos técnicos, o pode comprobar neste concello, porque decía que, e volveu a sair na prensa, que eu puxo nun papel algo que me inventei. No, todo isto está feito por un técnico, está quitado polas financiación, polas líneas de subvención que están publicadas, e pode comprobarlo vostedes cando queira, vale? Pode que eses menos, aparte vou a ser totalmente honesta, deses que ponen menos 28.913, falta por incluir aí, que é a diferencia que queda co ano pasado, 28.000 euros menos, pero pode, agora mesmo vamos a contratar, que saiu moi tarde, por certo, o da guía turística, que contratamos no mes de maio, o sea, que solicitamos no mes de maio, e foi resolto ahora fai pouco, non? Que temos que contratalo antes de fin de ano. Eu podería contratalo para a primavera, porque son 3 meses e non sería máis útil, pero non o permite. Que pode ser un importe, non estou segura, pero de 8.000, como máximo 7.000, en vez de 28.000, que sexan a diferencia, pois, 6 menos. Non, eu que quero dicir que o plan ten unha parte que a mí, o sea, que todos os concellos nos agrada, que é que teñamos todo unificado, que se nos permita para pequenas obras e para cometer o gasto diario que ten o concello, que saben ustedes como a mí perfectamente o que é, poderlo xestionar, e o que pediríamos, e pedimos todos os concellos dos vecinos, que todavía ten que anticiparse moito máis o do POS. Estamos ahora mesmo licitando, estamos en pleno inverno, tiñan que adiantar no 3 meses, pero non pendes non sean moitos máis que sexa a principio de ano, para que poidamos contratar as obras antes do verán. Encontramos contratando as obras do POS os que van ben agora neste momento. Entón, ou hai que pospoñer o inicio da obra, ou estamos sempre no inverno e nunca é bo para todos. En canto ao plan, ben que sexa significado, e en canto ao concello, pois sempre vamos a pedir máis. Estamos contentos de que se nos desen agora pois os 132.000 euros, e nos gustaría tamén que hubiese sido antes, porque xa pasan a ser do 18, vale?
si queren coller copias aquí os demás compañeros, están, pero creo que e que se nos olvidara poñer eso e nos demos conta o do PAN. Por que nos demos conta? Porque sale agora publicado no boletín que aqueles que tiveron unha baixa nese plan, que contratamos o LOAGA, que poden facer un pequeno complementario. E entonces nos damos conta de que chamamos a preguntar se o iba a haber e se nos dixo que este ano non. Vale? Ben, sometemos entón a votación, bueno, non sei se quere decir algo, sometemos a votación post-flux 17. Votos que digo aprobación tamén do proxecto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Se levantan toda a sesión. Non entendo